Coa práctica totalidade dos alcaldables da comarca por esta formación para as eleccións municipais, o responsable comarcal Luís Pérez Barral e xunto tamén o candidato ao Senado, Xosé Deira. Néstor Rego incidiu en Ribeira na necesidade de que o BNG acade este domingo representación en Madrid, para que Galicia teña voz naqueles asuntos de maior interese para o país, e tratar así de mellorar as condicións de vida dos galegos, poñendo como exemplo acontecido coa solicitude da transferencia da AP9 ou a caída nun 65% dos investimentos nos últimos presupostos do Estado. O BNG ten que ter representación para que Galiza teña voz, porque ademais entendemos que esa ausencia do Bloque Nacionalista Galego quen a está pagando non é fundamentalmente o BNG, senón o conxunto do país, e está pagando cun prezo moi elevado en perda de investimentos, de recursos, de oportunidades, da capacidade tamén para desenvolver as nosas potencialidades no ámbito productivo, por tanto, de mellorar as condicións de vida de todos os galegos e galegas. Puxo como exemplo desta indiferenza a situación pola que atravesa o sector marisqueiro e pesqueiro galego, que segundo el deberan ser un referente e que padecen as políticas de reconversión impulsadas polos diferentes gobernos do Estado e tamén da Unión Europea. Que sentido ten que sexa a 600 kilómetros nun despacho de la Castellana onde se decide sobre a nosa costa, onde se decide sobre a nosa pesca ou onde se decide sobre o noso marisqueo? Nós queremos ser os que teñamos a capacidade de decidir, porque cando outros deciden por nós, case sempre deciden contra nós. E carece de sentido, insisto, en que sexa Bruselas ou que sexa Madrid quen decida cando, canto, como e onde podemos pescar.